Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe de novo falando de política. En este caso, onte tivo lugar o primeiro pleno da Corporación do Carballiño, o primeiro desta legislatura. Neste caso, recordamos que foi un pleno tenso e con algún enfrontamento. Ainda así, o alcalde xa preveía que esta situación iba a ser así. Con algúns dos grupos cos que xa falara para acordar os primeiros proxectos, non houbo acordos. Polo de agora, os orzamentos quedarán prorrogados para o que queda de ano e o alcalde Francisco Fumega asegura que comezarán en setembro a traballar e a negociar para os do vindeiro ano. Onte tivo lugar o primeiro pleno da nova corporación do Concello do Carballiño. Foi unha sesión de trámite para a aprobación do funcionamento municipal, cas novas áreas, seis comisións e periodicidade dos plenos. Caracterizouse por ser unha sesión tensa, con enfrontamentos entre os grupos. Para o alcalde, esta legislatura preséntase como un futuro de diálogo para alcanzar acordos, que xa vaticinaba que non habería con todos os grupos. Falando, xa falamos con todos os grupos para chegar a este pleno con un acordo, como foi posible, con outro nome, é normal, e distintas maneiras de ver a cuestión, e nós o que vamos é sempre, bueno, a traballar tendendo maus e pontes, porque somos conscientes de que iso foi o que mandou a cidadanía, diunos a maioría, pero diunos unha maioría que non é suficiente para gobernar solos, co cal necesariamente temos que chegar a acordos cos distintos grupos e nesa tarefa na que empeñaremos todo o noso esforzo durante esta legislatura. Un dos puntos primordiais nos que farán falla acordos e que se plantexará como un reto serán os orzamentos. Este ano, a causa das eleccións, estarán os do pasado ano prorrogados, pero o equipo de goberno quere comezar cos novos xa en setembro. Penso que este ano seguirán os prorrogados, basicamente, o importante e o que si temos que facer xa en setembro, poñanos a traballar con todos os grupos para redactar os novos orzamentos que sería interesante aprobarlos antes de final de ano, xa para o ano 24. Eso é imprescindible e aí realmente todo o que se plantexe pois vai ter que recollerse neses orzamentos, sexa moción que sexa, si libros de texto gratis, si conservatorio gratis, o que sexa, evidentemente hai que pactar e hai que elaborar esos orzamentos, tendo en conta os ingresos e tendo en conta que o incremento de partidas vai no ver que de tres de outras que xa existen. Ese, xa digo, é a esencia do que vai ser esta legislatura. Primeiro, chegar a acordos para uns orzamentos o máis unánimes posibles por parte de todos os grupos e despois a execución, bueno, pois tamén terá as súas dificultades e tamén haberá que continuar falando e construindo pois un Carballiño entre todas as socios políticas que determinou a cidadanía.